Moi boas, lobeiristas! Pois resulta que Adrián de Benfeito nominoume ao tag do youtuber. Polo tanto, dentro intro. Isto do tag do youtuber, que xa o fixera Susana Susúe no seu momento, pero non chamou tag do youtuber, senón que dixo 50 cousas sobre min, tamén é un tag iso, consta de unha serie de preguntas que inaugurou o Aquele e nominou a uns cantos. E un deses cantos, Adrián, nominoume a min. Polo tanto, aí vai. A primeira pregunta é... Pois ben, o último libro que lín son 3, porque aínda os estou lendo. Non os lín, pero estou nos acabando. A antoloxía das lendas galegas de tradición oral, o libro de Julio Basulto, Más vegetales, menos animales, e As uvas da ira en inglés, porque aquí en Brunsum o máis que se pode acadar é unha biblioteca que teña libros en inglés. Ben, penso que a miña primeira e última vez foi a mesma, ou coa mesma, cos 41 anos que teño, pois xa me esquecín de algunhas. Pero eu penso que a primeira e a única vez que salín en televisión foi esta. Aquí vou engadir outra pregunta. E é que sempre quixen dicir esta frase relativa a min, e é que estiven tan lonxe que me daba o mesmo seguir que dar a volta. Alá polo ano 95, un profesor que tiña de tecnoloxía chamado Pepe daba clases en Peritos. Díxolle a un compañeiro de clase, que era un tanto cafre en clase, díxolle: fulanito, fainos un favor e métete na marina. En ese momento saltou un relé na miña cabeza e díxome: que é iso da marina? Comecei a enterarme, comecei a indagar e todo o rollo, a mí molaba metela a viaxar, non sei se heredado de miña mai ou de quen, e metíme na marina. Metíme na marina na especialidade de sonar, vale? Os que cazan os submarinos. Esa é a miña especialidade, son especialista en sonar, suboficial especialista sonar. Lina, aquí! É que atolean os patos, chico. Ben, como casi todas as ideas, isto de facerme youtubeiro comezou con unha pequena semente que plantou un mariñeiro que tiña eu na fragata Álvaro de Bazán, que me dixo, a raíz dun blog que eu había comezado alá polo 2011, vale? Chámase Vivo na Lobeira, aínda o tedes por aí, Blogspot, estou no traducindo ao galego, pois a raíz dese blog díxome: vostede valería para youtuber. Naquel momento non lle fixen máis caso, pero anos máis tarde resulta que Fálame de San Sadurniño presentou o meu quixera aos premios youtubeiros, os primeiros premios youtubeiros. Non ganei nada, pero iso fíxome coñecer youtubeiros, o certame youtubeiros, e por ese certame decidíme a facer unha canle de YouTube. A cal empecéi cun vídeo moi gracioso, un vídeo de Lina cagando. A botarse unhas risas, porque vamos. Pois iso, a miña primeira vez en YouTube foi un vídeo de Lina, pero a miña primeira vez en YouTube, a primeira vez que eu saín en YouTube foi, joder, Lina, de Dios, macho, pasa pa aquí. Hostia, Lina, xa! Digo, a primeira vez en YouTube foi isto que vos vou a poñer agora. Non me xulguedes por iso, por favor. Hola, soy Fran y esto es Alobeira Today. Ben, como dixo Adrián, non eres ninguén ata que non tes haters e non me gustas. Eu teño non me gustas e teño un hater, pero ese hater non está en YouTube, está en Instagram. Un Nacho que de repente me escribeu pesado. Nada máis. Pero bueno, igual tiña algo de razón porque que levaba non sei cantos vídeos diarios presentados xa, e claro, eu entendo que algúns de vos pois, non estades preparados para aguantar tantas horas de Fran. O mesmo que Eira, de Nubes baixo ti, eu teñolle medo ás alturas, pero supereino en Suiza, nun curso que fixen en Suiza, amoso vos a imaxe.
meus dibuxos favoritos do Xabarín Club, tendes que ver que eu teño 41, hai 25 anos que comezou, polo tanto tiña 16. Eran Son Goku, o sea, Dragon Ball, a primeira, e o Doutor Slump. Encantábame, son mega fan de Arale, encántame Arale, flípame Arale, me requete chifla. Esta pregunta toma prestada de Eira, de Nubes baixo ti. A última serie que vin foi O sabor das margaridas. Non é coña, o sea, é a última serie que vin. Antes desa vin Malviviendo, de David Sainz. E xa está. Malviviendo, en YouTube, unha webserie, e O sabor das margaridas en Netflix. Bueno, lobeiristas, e isto é todo. Nada máis, dicirvos que nomino a facer este tag do youtuber galego a Telejaita, que non sei se vai chegar algún día a ver isto e a sentirse nominado, a Luz de Tea en calquera das súas canles, a Pita Lupita, a Maruxa Tomei, youtubeira, a Mi Vida en Punta Cana. Xa, que carallo, por nominar que non quede. E a Xacobo de Toro Cacharrón. A Juan Gimel, que faga Juan Gimel tamén o tag do youtuber galego, si quere. Si non, que me heitee aquí, que me poña un comentario chungo. E a Baia, por que non? Si nominamos a Telejaita, tamén nominamos a Baia. Veña, apertas a todos.